Ola, imos ver neste vídeo tutorial unhas cuantas consultas do exercicio de clase da base de datos almacén. En concreto vamos a ver as que creo que son así un poquinho máis complicadas e que ademais non están explicadas en outros vídeo tutoriais. Empezamos aquí pola 15. Bueno, a 15 é un pouco enrevesada. É unha consulta que per se non ten moito sentido, pero que sirve para practicar a utilización de criterios dentro dunha consulta. Así que nos dice que queremos un listado con todos os clientes que non vivan en Badajoz nin en Cáceres. Ademais de todos os clientes que non viven en Badajoz nin en Cáceres, os que viven en Badajoz, si queremos algúns, os que non teñan teléfono. En principio non queremos nin de Cáceres nin de Badajoz, pero despois nos dicen que sí, que de Badajoz queremos os que non teñen teléfono. E dos que, sendo de Badajoz, que en principio non os queríamos, pero que teñan teléfono, solo os que se chamen Juan Luis, María ou Javier. Ben, o mellor é ir facendo por partes, e pouquinho a pouco. Primeiro vamos a coller isto de os que non vivan en Badajoz nin en Cáceres. Bueno, necesitamos, vamos a crear consulta. Necesitamos nada máis que a táboa clientes. Bien, na táboa clientes, pois o nome, o apelido dos clientes e ademais necesitamos a población ou a provincia. Bueno, vamos a coller a todos os da provincia de Cáceres e Badajoz. Bueno, con isto é suficiente. Entón, empezamos. Criterio. Que criterio? No Badajoz y no Cáceres. Vale. Non queremos a todos os clientes excepto os que sean de Badajoz e de Cáceres. Vamos a executar a consulta e vemos se vai funcionando. Aquí nos salen todos os clientes e non nos sale ningún de Cáceres nin de Badajoz. Logo, fixémolo ben. Recordade que a expresión no, se pusera solo no Badajoz, sairíame todos os clientes, incluídos os de Cáceres, excepto os de Badajoz. No Badajoz, a expresión no equivale al distinto de. Distinto de, que sería esto. Distinto de Badajoz y distinto de Cáceres. Debería funcionar igual. Ahí estamos. Bueno, queremos eses clientes, os que non sean de Badajoz ni de Cáceres. Ademais, queremos que tamén nos saque, ademais destes, todos os que non son de Badajoz ou Cáceres, que nos saque os que cumplan outro criterio diferente. Entón temos que metelo nunha fila distinta. Temos o operador lóxico o. Sácame os que cumplan este criterio ou este outro que vou poñer agora aquí. Os que cumplan o criterio de arriba ou o criterio de abaixo, queremos que nos lo saquen no listado. Bueno, o outro criterio é clientes que sexan de Badajoz pero que non teñan teléfono. Está aquí, dos clientes de Badajoz os que non teñan teléfono. Así que o seguinte criterio que teñen que cumplir, outro criterio que teñen que cumplir os clientes para salir neste listado é que sexan de Badajoz, e necesito campo teléfono, e que non teñan teléfono. Atención, na mesma liña, que sexan de Badajoz e, aquí como se hubiera un operador i, que cumplan estes dous criterios, que sexan de Badajoz e que non teñan teléfono. O sea, que o campo teléfono estea en blanco. Es nulo. Vale? Es nulo o operador que nos indica que un campo está vacío, que está baleiro. Por lo tanto, isto nos vai a dar a todos aqueles clientes de Badajoz que no campo teléfono teñan en branco. Executemos. Nos salen todos os clientes de antes e ningún de Badajoz. Vale, a ver,
vou ver a ver que pasa cos clientes de Badajoz. Clientes da provincia de Badajoz, pois teño un sin teléfono. Bueno, algo fixen mal. Veña, vamos a ver. Este debería salir, porque este é de Badajoz e non ten teléfono. Vamos a ver a consulta. Podría terme avisado. Vale, de Badajoz non teño ningún. Vale, Badajoz. Veña, ahora sí. Aquí me aparece este cliente de Badajoz que non ten teléfono. Eu lle pedín un listado con todos os clientes que non sean nin de Cafés de Badajoz ou os de Badajoz que non teñan teléfono. Ben, sigamos. Dos que teñen teléfono, agora me dicen, dos clientes outra vez de Badajoz que teñen teléfono, e ter teléfono é ter escrito algo no campo teléfono, e o contrario a es nulo, e o contrario a es nulo es no es nulo. No es nulo significa que nese campo ten que haber algo escrito, hai algo escrito, o sea que o campo teléfono non está baleiro. Así que neste caso me está pedindo os clientes de Badajoz que teñen teléfono, que no campo teléfono hai algo escrito, e que ademais teñen que cumprir 3 criterios os de Badajoz, que se chamen Juan Luis o Javier o María, creo que era Juan Luis, María ou Javier. Vale, veña, executamos. E agora a ver se me sale algún outro de Badajoz. Aquí temos un Badajoz que se chama María e non teño máis. Bueno, non hai máis. Dos que teñen teléfono de Badajoz me salen solo o María, o Javier ou Juan Luis. Neste caso só teño unha María en Badajoz, non me sale ningún outro. Con isto queda feito esta consulta. Pasemos a outra. Unha consulta para obter o valor dos artigos do almacén na que deberá aparecer a descripción do artigo, o número de unidades que quedan en stock e un novo campo que calcule o importe das unidades que quedan. Bueno, esta sí que está feita en outro vídeo tutorial, pero da igual, vamos facelo. Queremos un listado dos artigos que hai en almacén co seu valor en almacén. Bueno, así que vou pechar esta consulta e non agardo. Creo diseño de consulta, artigos en almacén. Vale. Quero a descripción do artigo, as unidades que quedan en stock e o seu prezo. E quero un novo campo para obter o valor desas mercancías. É dicir, executei a consulta. Quero que me diga teño aquí unhas cantidades gloriosas, deben de estar facendo xogos por aí, desde aquí 9 millóns de unidades. Bueno, en fin, queremos que nos multiplique as unidades que hai en stock polo precio unitario. Isto por isto e aí me aparece o importe, isto por isto e aí me aparece o importe. Bien, unha consulta con campos calculados. Así que veño aquí, creo un novo campo que lle chamo importe, 2 puntos. E agora a operación quedan en stock, cerro corchetes, por precio, corchete, operacións con campos, teño que meter os nomes dos campos entre corchetes. E o nome do campo exacto, precio unitario, vai todo xunto. Bueno, vamos allá. Mostrar. E aquí está. Me multiplica as unidades que hai en stock polo seu precio unitario. Bueno, vamos a facer unha cousa, que isto de aquí teña formato moneda, por exemplo. Vamos a vista diseño. Situoume aquí neste campo que acabo de crear
e vou a propiedades. Bueno, e agora digo formato euro, moneda. Vale. Venga, vamos a ver como me queda. Bastante mellor. Bien, esta consulta está feita. A consulta que ven a continuación me din que o que quero coñecer é o importe total, a valoración total do meu almacén. É dicir, sería facer esta consulta outra vez, volver a facela, facer unha copia, e despois queremos que nos aparezca aquí a suma total, aquí abaixo. Bueno, para eso temos unha forma moi fácil, sin necesidade de facer ninguna consulta, que darlle aquí a totales. Damoslle aí a totales, veño aquí, despliego e digo súmame. E aquí ahora me aparece sumadita. Me aparece sumadita. O importe total que teño no almacén. Ainda que se o que quero é unha consulta na que me aparezca solo este importe total, o que tería que facer sería o seguinte: ir aquí outra vez a vista diseño e aquí, ahora ir a totales, marcar aí totales, e aquí en importe decirlle agrupar por e decir suma, pero debería, si quero que me aparezca, si o fago así non vou ter ninguna modificación, sale exactamente a mesma consulta. O que non quero que me aparezca o listado de artículos, quero que me aparezca solo o total, este. Entón o que teño que decirlle é que non quero que me aparezcan estes campos. O máis fácil é eliminalos, ou cambiar a agrupar por donde, pero bueno, o máis fácil é eliminalos. Selecciono os tres e suprimir. Bueno, agora xa con isto xa me vai a salir. Ejecuto e aí está, o importe total nada máis. Vale, podería modificar ya aquí ahora o nome do campo, podería poñer suma total existencias, importe total existencias, ou algo así. Importe total existencias. Vale. E aquí, para que non se me vese este total, si molesta, quito yo aí. E feito. Bueno, lista esta outra consulta. Vamos a pola seguinte. Agora vamos co 27. Consulta que nos devolva a cantidade disponible daqueles artigos solicitados en pedidos pendentes de servir. A cantidade disponible daqueles artigos solicitados en pedidos pendentes de servir. A cantidade disponible será resultante de minorar a cantidade que hai en stock dun determinado artigo, as cantidades dese artigo que están pendentes de servir. Bien, vamos a ver. Se trata de que quedan en stock crear diseño de consulta, almacén. Bueno, necesito tamén os pedidos, vale. Bueno, descripción, queda en stock. Descripción queda en stock, servido y cantidad. Espera, esto para aquí mellor. Bueno, agora vemos o resultado desta consulta que estou facendo aquí, entendemos mellor a consulta que se nos plantea. Vamos a ver. No almacén nos quedan 25 intercomunicadores. Vale. Hubo un pedido que se realizou de intercomunicadores de 2 unidades e que xa está servido. Vale. Por exemplo, destornilladores eléctricos en stock solo hai un, solo queda un, e
fixéronse 3 pedidos de destornilladores eléctricos, un que xa está servido, outro que xa está servido, outro que xa está servido, están todos servidos, vale, non hai problema, queda un no almacén. A ver, taladro. Bien. En taladro quedan 9 artículos no almacén e se realizaron, se pediron nun pedido se pediron 2 unidades, noutro pedido se pediu unha unidade. Polo tanto, que aínda non están servidas, vale? En 2 pedidos pendentes de servir pedíronse taladros, quedan 9 unidades no almacén de taladros, pero hai 3 que xa temos comprometidas, aínda non saíron do almacén, o sea que no almacén sigue habendo 9 taladros, pero 3 xa están comprometidos, polo tanto quedan só 6 disponibles. Eso é o que queremos que nos estableza esta consulta aquí, que daqueles artículos dos que hai algún pedido realizado que aínda non está servido, determinar cal é a cantidade de artigos dos que dispoñemos, e eses artigos dos que dispoñemos son os que hai en almacén menos os que xa están comprometidos, os que xa están pedidos pero non servidos, vale? Así que aquí nunha columna deberíamos encontrar debería aparecernos un dato que sería cantidad disponible, e en taladros debería aparecer 6. Bueno, hai outra cousa, taladros, hai 3 taladros que están pedidos e non servidos, 3 taladros, 2 nun pedido e outro noutro pedido. O que eu quero non quero que me aparezca isto así, que me aparezca taladro un pedido de 2 e taladro un pedido de 1. Eu quero que me aparezca isto agrupado, o sea, que taladro me aparezca só unha vez, que o destornillador eléctrico, bueno, espera, voy a ordenar isto, voy a ordenarlo alfabéticamente e así se ve mellor. Mira, destornilladores eléctricos non quero que me aparezca así 4 veces, o 1, 2, 3, 4, 5, senón que quero que me aparezcan agrupados, que me digan destornilladores eléctricos, hai un en almacén e hai un pedido e aínda non servido, vale? Entón, vamos a facer as modificacións oportunas. Que temos que facer? Que nos agrupe por artículos e que vamos a totales e vamos a decirle que nos agrupe por descripción. Bien? Ademais, queremos que as cantidades, o sea, que nos agrupe todos os taladros e que nos diga cantos taladros foron pedidos. Así que aquí temos que decirle súmame as cantidades, aqueles 2 taladros máis un taladro de outro pedido, 3 taladros en total, súmame. Bueno, e por último temos que decirle que só queremos os que non están servidos, así que aquí, como servido un campo sino, cando está sin marcar é falso, cando está marcado é verdadero. Bueno, aí nos queda un último problema. Non hai problema, que agrupe porque dan en stock, da igual, ese está ben, pode agrupar porque dan en stock, non hai problema. A ver, executamos e aquí está ahora, ¿ves? Solo nos aparece unha vez cada un dos artículos, nos dice que unidades temos en almacén e cantas unidades están pedidas pendentes de servir, vale? Pedidas pendentes de servir. No, eso nada, chaval. Sí, está ben. Bueno, e agora o que me quedaría sería a nova columna esta, que o que quero é que me reste as cantidades que quedan en stock menos as cantidades pedidas e non servidas, vale? Aquí en suma de cantidad este texto podemoslo cambiar para que poña cantidades pedidas, por exemplo, e crear esa nova columna coas unidades disponibles. Veña, vamos. Aquí, diante de cantidad, para que non me poña eso de suma de cantidad, poño unidades pedidas, cantidades pedidas. Bueno, pues cantidades pedidas.
2 puntos. Y ahora aquí vamos a poner disponibles, que son as cantidades que me quedan, as que teño disponibles, que será o que hai en almacén menos as cantidades pedidas e non servidas. Vale, chicos. Bueno, pues entón vamos alá. Espera, estaba escribiendo aquí, para. Bueno, vamos allá. Disponibles, 2 puntos. Cales son as cantidades disponibles? Pois as que temos as cantidades que quedan en stock, as corchetes quedan en stock, cierro corchete, menos as cantidades pedidas. O problema é que en cantidades pedidas eu non podo utilizar este novo nome do campo, teño que utilizar este, cantidade, pero non é a cantidade, non é o valor que hai no campo cantidade o que quero, senón é o valor que hai, é a suma das cantidades non servidas. Bueno, a ver, este campo cantidade que teño aquí é a suma das cantidades agrupadas por descripción, vale? É a suma das cantidades. Por lo tanto, o que teño que poñer aquí é a función suma, abro, e agora meto si o campo cantidade. Isto que acabo de poñer aquí, isto é tal cual isto que teño aquí. Aquí é a suma do campo cantidade, pois é o que teño que poñer. Suma, abro paréntesis, e a continuación, entre corchetes, cantidad. Bueno, y vamos a probar. Vale. Bueno, espera, vuelvo a ejecutar para ver a mensaje. Dice, no puede haber una función agregado con la cláusula group by agregar. Bueno, bien. No puede haber esto venga a decir, no puede haber un agrupar por con una función suma agregada, bueno, en fin. O que temos que facer nestes casos é cambiar isto de agrupar por expresión. Cambiamos agrupar por expresión. Executamos e vamos a ver. Bueno, 9 millóns de unidades menos 3 que están pedidas, nos quedan 8.999.999 unidades. Destornillador eléctrico. Hai unha unidade en almacén, unha está pedida, polo tanto, xa non temos ninguna disponible. En colador eléctrico había 7 unidades en almacén, 2 pedidas, 5 disponibles. Vale, isto é o que pretendíamos. Xa está, non? Sí, xa está o 27. Isto é o que pretendíamos no 27, ahora a 28. Na 28 nos dice artigos que debemos repoñer urgentemente. Serán aqueles dos que non temos suficiente stock para cubrir os pedidos pendentes de servir. Ademais nos deberá indicar a cantidade a pedir, que será aquela que faga con a vertida mercancía a cantidade de stocks é o dobre do stock de seguridade. Bueno, que pretende esta consulta? Mirad, neste caso non hai ningún artigo do que non dispoñamos suficiente stock para cubrir as cantidades que están pedidas e non servidas. No que estamos nun punto crítico no destornillador eléctrico. No destornillador eléctrico temos só unha unidade en stock e nos pediron unha, podemos atender a ese pedido. Pero imaginade que en vez de unha cantidade de destornilladores eléctricos me tivesen pedido 10. Entón, neste caso, teríamos unha unidade en almacén, 10 pedidas.
así que non poderíamos atender isto. Teríamos que facer un pedido urxente para que nos chegue a mercancía que despois temos que enviarlle ao cliente. En que casos hai esa situación? En que casos nos teñen solicitado pedidos que non vamos a poder atender? Bueno, pues cando esta columna de aquí sexa menor que 0. Se as cantidades pedidas de destornillador eléctrico fosen 5 en vez de 1, aquí as cantidades disponibles sería 1 menos 5 menos 4. Recordade que isto de disponibles es esto menos esto, 9 menos 3. Isto significa que temos 6 unidades disponibles en almacén, pero se aquí houvese un 13, teríamos un menos 4. Así que a seguinte consulta, para facer a seguinte consulta, agardades esta e facedes unha copia, porque vamos a utilizar isto que está aquí. Vale? A seguinte consulta sería poñer aquí, sácame de todos estes artigos os que na cantidade esta disponible que acabamos de facer agora teñamos un menor que 0. Se temos unha cantidade negativa, entón eses artigos son urxentísimos facer un pedido, non temos ninguna. Así que o mellor que podo facer vai a ser pegarlle un cambio por aquí. A ver, voy a poner aquí en taladros 100, un pedido de 100 que está aínda sin servir. Vamos lá. Agora vou executar esta consulta. Aí está. Esos taladros temos 9 unidades en almacén e hai cantidades pedidas 102. Logo as disponibles son menos 93. Este é un artigo que temos que pedir urgentemente. Isto é o que pretendíamos con esta consulta. Pero ademais queremos que noutro campo me diga cantas unidades teño que pedir. Para atender as necesidades inmediatas teño que pedir 93 unidades. Vale? Para atender as unidades inmediatas teño que pedir 93 unidades. Pero o que me dio enunciado é que teño que pedir unha cantidade tal que unha vez recibida a mercancía e descontadas estas unidades disponibles teña o doble do stock mínimo. Bueno, a ver, necesito stock de seguridade. Isto é stock de seguridade, o stock mínimo que dixen antes. Necesito stock de seguridade. Bueno, vamos. Mira, o stock de seguridade das, como se chaman estas, dos taladros é 4. Cantas unidades teño que pedir para que, unha vez atendidas estas 93 que ainda non teño para os pedidos a realizados, me queden 8 unidades no almacén? Bueno, pois teño que pedir 8 máis estas de aquí, máis 93. O sea, teño que pedir o doble do stock de seguridade máis as unidades disponibles. Bueno, máis as unidades disponibles, pero temos que ter en conta que as unidades disponibles son negativas. Son negativas. Se eu lle digo 4 máis menos 93, o resultado vai a ser menos 89. Así que en realidad o que teño que facer é 4 menos as unidades disponibles. 4 menos as unidades disponibles, 4 menos as unidades disponibles son 4 menos 93, que equivale a 4 máis 93. O sea, 4 máis 93 son as 9, perdón, 4 no, 8, 4 por 2 menos as unidades disponibles. 8 menos 93, o sea, 8 máis 93. Bueno, venga. Aquí poñemos cantidade a pedir, 2 puntos, e 2 veces o stock de seguridade es stock.
stock seguridad. Recordade que temos que poñer exactamente igual o nome do campo. Stock seguridad. Está ben. Bien. Menos que? Menos os disponibles, menos as cantidades disponibles. Pero non podemos poñer este nome. Isto non funciona. Non podemos poñer este nome que lle damos nós aquí a este campo. Temos que poñer esta expresión, isto, que é a cantidade disponible, pero temos que poñerla así. Os nomes que damos nós aos campos nestas consultas non podemos utilizarlos nas fórmulas. Estes disponibles quedan en stock menos a suma de cantidade. Pois isto é o que temos que poñer aí restando. La expresión, unha sintaxis non válida. Bueno, a ver si así si podo, seguro. Como estaba incompleta aquí a fórmula, me dice que non pode traballar. Vamos a copiar isto, copiar, y ahora aquí menos y pegamos, vale. Así que dúas veces o stock de seguridade menos quedan en stock menos suma cantidad, menos as disponibles, pero cuidadín aquí, esto es así, paréntesis. A cantidade disponible quedan en stock menos suma cantidad. Se non lle metemos paréntesis, o que me faría sería restar do stock de seguridade a cantidade que queda en stock, e despois a esta cantidade que obtemos aquí lle restaría a suma de cantidade, e non é iso o que pretendemos. Pretendemos é que nos resten dúas veces o stock de seguridade, a cantidade resultante de restar quedan en stock menos suma de cantidad. Bueno, a ver se ve a fórmula completa. Ahí está. Cantidade a pedir dúas veces o stock de seguridad menos, abrimos paréntesis, quedan en stock menos unha cantidade, que é a cantidade disponible. Temos que quitar isto de agrupar por, porque senón nos va a dar un error. Bueno, mirad, nos dá isto. Dice, non se pode tal, la cláusula group by. Non pode estar a agrupar por, nos dice. Temos que poñer excepción, expresión. Y ahora ejecutemos. Y aquí está. ¿Cantas unidades temos que pedir de taladros? Temos que pedir estas 93 para cubrir ese pedido que temos feito, o sea, que nos fixeron pero que ainda non foi servido, porque só temos 9 unidades. Temos que pedir esas 93 e ademais 8 máis, porque queremos que cando sirvamos o pedido, cando sirvamos estas 102 unidades, nos queden 8 no almacén, que é o doble do stock de seguridade. Entón, fixadvos, eu pido 101 e tiña 9 en almacén, así que cando me cheguen vou ter 110, e cando entregue estas 102, 110 menos 102, vanme a quedar 8 unidades en almacén, o doble do stock de seguridade. Bien, y con esto y un bizcoito cerramos y listo.